dá tempo todo. Ti, mándame que... Sí, é que eu disse, me mandas só por cada xaón. Vale, ni había, verdade. Ni había portada. Con respecto ao informe anterior, do ano 2015, é que se duplicaron o número de contactos coa mesa, non ben fose para queixas, consultas ou para bens. Concretamente no apartado de queixas é no que notamos un maior incremento, non? É exactamente onde se produce esa duplicación, onde se multiplica por 2 o número de queixas. En total foron 339 queixas as que recibimos na mesa, 24 consultas e 68 parabéns. Como vemos, está moi descompensado o número de queixas con relación aos parabéns que reciben establecementos e institucións. En total foron 431, como dicía, en parte atribuímos este aumento en todos estes apartados á aplicación para telefonía móvil que puxemos en marcha en xullo do ano 2016. Desde a Mesa para a Normalización Lingüística, despois de denunciar isto xa con este segundo informe da Liña do Galego, denunciando tamén prácticamente todos os días a través de diferentes maneiras, tramitando as queixas, realmente o que queremos é que isto non se pode consentir máis e que a administración pública debe actuar, a comezar polo Parlamento Galego, que é a Cámara onde se debe reflectir tamén estes problemas e actuar correxindo da única maneira posible, que é legalmente, esta situación. Por iso, presentamos xa no Parlamento Galego, está en trámite, a espera de podermos comezar xa todo o resto do proceso, que en todo caso presentaremos todo o día 18 de febreiro aquí en Santiago, e presentamos unha iniciativa legislativa popular para a garantía dos dereitos lingüísticos no ámbito socioeconómico que poña fin directamente a esta situación. Teño que dicir que hai declaracións tamén estes días de diferentes cargos públicos da Xunta de Galiza onde falan de que non se pode actuar para que a xente utilice máis ou utilice menos a lingua galega. Isto, evidentemente, é falso. Cando se producen casos como os que denunciamos aquí, o que se está facendo é, como dicía antes, chantaxe lingüística, obrigar a xente a mudar de lingua.